que eu creo que é importante dotalas. Entón, se ese orzamento que teñen especificado ano tras ano non se dá posto en funcionamento porque un non encontran os bancos, non encontran as papeleiras, pois, bueno, pois a mellor co plan Urban tamén lle podemos dar unha pequena axuda. Hablabas de la Plaza de Armas. Hace poquitos días se celebra un pleno extraordinario en el Concello, o pleno, no recuerdo, sé que era un pleno, en el Concello de Ferrol para aprobar ese plan de viabilidad, un pasito más para ir encaminado a comenzar ese proyecto para hacer un aparcamiento de 320 plazas dentro de la plaza de, bueno, en el subsuelo de la Plaza de Armas. Había algunas críticas de que no se estaban, por lo menos en principio, reservando las plazas necesarias para residentes. ¿Cómo lo ven desde la entidad? O vemos que vamos a recurrir, tan así, o vemos bastante mal, porque se reservan 57 prazas. Eles parten dun erro, creo que bastante importante, que cando fixeron o estudio que publicaron das prazas que se necesitarían, falaban de que en Ferrol existían 740 plazas de aparcamento, de parking, de garaxes, que se necesitaban sobre 1.100, 1.200. Iso é un erro porque non tuveron en conta a xente que ven a traballar a Ferrol e que ten alugada precisamente unha praza de garaxe. Por lo tanto, non vou a estimar se son 100, 200 ou 300 persoas, pero que está claro de que se necesitan bastantes máis das 300, 400 que eles falaban para poder quitar ou para poder satisfacer o que é a residentes do barrio da Madalena. Eles ofertan 57, nos as consideramos totalmente ridículas. Tanto é así que, xa digo, temos pensado recurrir. Me parece que empezou hai 2 días, me parece que empezou o prazo para facer alegacións a ese proxecto. Entón, nós como mínimo llevamos a exixir o doble, pero non só para a venta, e non só que se vendan en 18 millóns. É dicir, nós non consideramos ningunha bicoca que os residentes do barrio da Madalena se lles ofreza unha praza de garaxe reservada ao mesmo precio que os de fora, porque iso non é reservar. É dicir, ao mellor quedan baleiras, ao mellor non quedan. Entón, no resto das cidades, non só de Galicia, senón de todo o Estado, os residentes teñen determinadas facilidades con un precio menor. Somos os que sufrimos todo o tráfico que se xenera por ser o centro, digamos, administrativo e comercial da cidade, e, polo tanto, creo que tamén temos que ter unha pequena ventaxa. Entón, nos vamos a solicitar que o precio para residentes sea menor e que non só se poñan a venta, senón que tamén se reserve un bon número para alugar de prazas para residentes, de tal xeito de que se poda quitar o aparcamento en superficie. Para non sería o ideal, estamos pola peatonalización do barrio da Madalena, polo menos nas rúas transversais, na área que Madalena, Real, María, Dolores e Galiano. Nos estamos a favor, queremos que se faga iso. Tamén temos que denunciar claramente de que nesta legislatura houve un parón brutal no que é a rehabilitación desas rúas. Non se fixo ningunha obra, rematouse a que había na Rúa do Sol e non se fixo absolutamente ningunha contratación máis. Entón, pero bueno, se se quere quitar o que é o aparcamento en superficie, os principais afectados seríamos os residentes no barrio da Madalena, e, polo tanto, lles vamos a solicitar nesta alegación que se faga unha reserva de prazas, pero, xa digo, non só para a venta, moi superior a que esteñan reservadas esas 57, e que creo que foi unha das críticas generalizadas que lle fixeron todos os grupos da oposición a este proxecto, pero, bueno, non só para a venta, senón tamén para alugar. Sin lugar a dudas, residentes, también muchísima gente que va a trabajar al centro de la ciudad, comercios, tenemos diferentes tipos, porque realmente en el barrio de Madalena pues existen, por ejemplo, muchos despachos de abogados, también de trámites administrativos. Bueno, el Concello, un montón de funcionarios, también sería a lo mejor interesante, si no hacer una reserva de plazas dentro del aparcamiento porque a lo mejor ya quedaría quizás un poco pequeño de la Plaza de Armas, sí buscar una alternativa a mucha gente que se queja mucho. Nosotros desde aquí también lo sufrimos, muchos de nuestros compañeros que vienen en coche y realmente es muy complicado aparcar. Aparcar e circular, porque ás 12 da mañá andar por Ferrol en coche, pois, bueno, é bastante insufrible. Eu creo que o problema do tráfico, que ao final o que existe un verdadeiro problema de tráfico no casco histórico de Ferrol, se resolve con aparcamentos intimidatorios, vamos a chamarlle así, ou alternativos no que son nas entradas, o da Praza de España pode cumplirlo, o do Cantón, incluso do mercado, se algunha vez comeza a funcionar dunha maneira un pouco lóxica,
E logo tamén nos lle propusemos ao concelleiro de tráfico no seu momento que abrira o parking para aparcar o que é o cuartel Sánchez Aguilera. É unha zona que ahora mesmo está infrautilizada, non se está utilizando absolutamente para nada, en a que, según el mesmo dixo, pois podrían entrar 300 ou 400 coches. Estamos falando de deixar o coche ao pé do barrio da Madalena, a 2 minutos da Praza de Armas, que non se tarda máis para hacer. Sería unha boa medida para evitar que todos esos vehículos entraran xa no propio barrio. E logo, aparte, tamén lle estábamos exixindo, ou se vamos a decir solicitando, pero creo que se terá que convertir en exixir esa alternativa, que é unha rede de transporte público coherente. É dicir, na reunión se nos falaba de que xente que entra no comercio, que vive polo Val ou por Meirás ou mesmo en Valdoviño, que esa xente que traballa en comercios que abren ás 9:30 da mañá, pois o bus o tiñan ás 8, ou había un bus ás 8 da mañá, ou un bus ás 10, é dicir, fora do horario. É dicir, pois, bueno, eu creo que tampouco debe de ser tan complicado conversar, falar coas empresas de autobuses para que se adapte un pouco a que son as necesidades da xente do comercio. E desa forma, pois, a mellor tamén, non vou a decir que se resolva definitivamente, pero entre un parking gratuito no que é o Sánchez Aguilera, unha rede de transporte interurbano áxil, e que no que se sepa a que hora pasa. É dicir, en Coruña, en todas as marquesinas veñen os horarios dos buses. Se sabe que cada 10 minutos ou cada 15 minutos, pero se sabe os horarios a que hora pasa un bus, e non se retrasa pois máis de 4 ou 5 minutos. Por lo tanto, a espera, se está para as 10:15, bueno, se ten que esperar ás 10:20, é asumible. É que en Ferrol, primeiro, non se sabe, se descoñece totalmente os horarios aos que pasan os buses, e logo que mellor estas media hora e o horario xa se saltaron un ou dous dos que estaban previstos. Entón, eu creo que un pouco de coordinación e mano dura en ese aspecto por parte do Concello. Tamén se falou de poñer un bus, un microbús que fora recorrendo continuamente o que desde a Praza de España ata o muelle pola Rúa do Sol e logo volvendo pola Rúa da Iglesia, de maneira de que pois a xente que iba a facer algún tipo de compra pudera deixar o coche pois, ou ben na Praza de Armas ou no mercado ou incluso na zona do muelle, pero que despois tuvera un autobús, un microbús, para que poder facer as súas compras e que volver a levar ao sitio onde deixar o coche. Desto falamos hai un ano e medio. Se nos dixo que era unha das intencións urxentes por parte do Concello, igual que do Sánchez Aguilera,